Quero comunicarlles que tal e como recolle o Estatuto de Autonomía de Galicia, para as competencias exclusivas do Presidente da Xunta, veño de reunir o Goberno de Galicia para informarlles de que hoxe mesmo asinarei o decreto de convocatoria das eleccións autonómicas. Pero en 2020, en Galicia, por calendario sí ou sí, ten que haber eleccións autonómicas. E isto supón un novo proceso electoral que se suma a todos os que os cidadáns viviron nos últimos tempos. A decisión que veño de adoptar é a de reducir o máximo o período electoral para preservar a normalidade e a estabilidade institucional e social na comunidade autónoma, característica de normalidade institucional e social da Galicia dos últimos 11 anos. Unha vez que o País Vasco convocou eleccións e tamén, unha vez que está anunciado o adianto das eleccións en Cataluña, España podría vivir tres eleccións nun período apenas de 6-7 meses e isto, na miña opinión, non é compatible coa responsabilidade que defendemos desde Galicia. Por tanto, como en 2009, en 2012 e en 2016 e como era previsible que sucedese, as eleccións autonómicas de Galicia en 2020 serán o mesmo tempo que no País Vasco. Todos os galegos e todas as galegas quedan convocados para votar o 5 de abril e para que elixan o Parlamento de Galicia e del saldrá o presidente da Xunta de Galicia e posteriormente o Goberno de Galicia.